Bueno, boas tardes, noites, bueno, agora son máis ben tardes, grazas por virdes. Bueno, continuamos hoxe a terceira etapa do ciclo de artistas galegos, o autor e a súa obra. Queremos que a Academia sexe o lugar onde se conozca, divulgue e reflexione a prol da arte galega, que os creadores atopen esta casa como a súa. Abrir a Academia á sociedade é un objetivo no que levamos tempo. Con este ciclo queremos conocer aos nosos artistas, que fan, por qué, para qué, que os motiva, saber e profundizar na súa obra. Unha mirada plural, diversa, de tendencias e xéneros distintos, levounos a coñecer a obra de Xaquín Marín, Caxigueiro, Xurxo Gómez Chao, Antón Patiño, Roberto González, Álvaro de la Vega, Marc Caldas, Joseba, Luz da Riva, Aine Baird, Kiko da Silva, Dorda, Susana Seivane, María Xosé Díaz, Bari Caramés e Manuel Sendón. E próximamente, o martes que ven, teremos a Víctor Romero, que é o líder do grupo Luar na Lubre, e, para rematar este ano o ciclo, con Xavier Villaverde, o reconocido cineasta. Ben, hoxe temos connosco a Silverio Rivas. Nado en Ponteareas no ano 1942, é un dos máis importantes escultores galegos vivos. Comezou a traballar no taller de banistería do seu pai aos 12 anos, formouse na Escola Municipal de Artes e Oficios de Vigo cos mestres Carlos Sobrino, Luís Torras ou, máis ben que eu, sobre todo, Camilo Nogueira, e no taller de fundición de Xoán Piñeiro. Viaxou a Madrid, onde ingresou na Escola de Artes e Oficios e asistía ás clases nocturnas do Círculo de Bellas Artes. Traballou en París na busca dos seus mestres espirituais, Rodin, Brancusi, Chillida. Nas súas propias palabras, di: fun a París na búsqueda de Rodin no 1971. Necesitaba palpar a súa escultura, pero non era o que me esperaba, confesa Silverio. Foi o concepto do espacio exterior de Brancusi o que sí me atrapou. Formou parte do movimento Atlántica, que tanto supuso parte galega nos anos 80 no noso país, pioneiro da abstracción escultórica en Galicia e cun traballo que despuntou nos anos 70, el mismo di: eu diría que máis ben miña obra se marcaba entón dentro de certo expresionismo. Aínda así, en Galicia, aparecía como algo novo e, como todos sabemos, o novo require de moito tempo para asimilado. Agora, pasados os anos, podo parecer un escultor clásico, naturalmente no bo sentido da palabra. Silverio traballa con materiais diversos: granito, bronce, ferro, aceiro, chumbo, mármore, madeira, barro, fibra de poliéster, grés e algún máis seguramente, que se me esquece. É un artista polifacético e, por suposto, sempre innovando. En 1992 recibiu o Premio da Crítica Galicia de Ciencias e Artes da Representación, e no ano 2015 foi homenaxeado co Premio Laxeiro, entre outros moitos máis. A súa obra foi exposta, por suposto, en Galicia, en España, en Francia, en Alemania, en Bélxica, en Irlanda, e se atopa nas máis importantes coleccións de arte de España. Este ano hai que sublinhar que o Museo de Pontevedra adicoulle unha exposición antolóxica que, desde o meu punto de vista, e creo que de casi todo o mundo que foi ali a vela, foi realmente un referente na súa trayectoria pola calidade e intensidade do que ali podíamos ver. Pero bueno, deixemos que seña o propio Silverio o que nos fale da súa obra. Bueno, eu vou pasar unha serie de imaxes desde máis ou menos os comenzos. Bueno, os comenzos non, porque empecé sendo figurativo. Está ben? Sí, sí. Facendo figuración hasta chegar ao que sería un expresionismo abstracto. Entón, vou empezar no ano 73, que cando empeza as primeiras obras en bronce, como en unha crítica fixera Isa Díaz Pardo
facía obras que parecen que queren trepar polo espazo. Desta primeira etapa, despois veu unha segunda que estadía no Seminario de Estudos Cerámicos de Sargaderos, e aí experimentén o que se chamou as cerámicas articuladas. Antes había traballado bronce, resina de poliéster, madeira. Depois entran as cerámicas articuladas e sigo no ano 90-80, e cando traballo máis o granito empezan o proxecto de escultura habitable, portas, que é o caso da de escultura da Praza de América de Vigo ou a de o entorno da Torre de Hércules na Coruña. Hai outras como a de o Parque da Música de Santiago de Compostela, o Dolmen Novo Milenio. Ahora vou explicar, supoño que temos con media hora debe bastar para explicar as imaxes, porque se non podes alargar demasiado. Vou controlar un pouco para que non se alargue moito. Ben, empezamos con esta peza que son os comenzos, o fago en Madrid, cando estou estudiando na Escola de Artes e no Círculo de Bellas Artes. Esta é unha peza en bronce de tamaño medio que se fai a partir de cousas que encontré. Sempre traballei con elementos que podo encontrar, ou, por exemplo, nas escombreras, nas chatarerías. Podo encontrar elementos que me sirven para construir a miña obra. Esta peza, a partir de restos de formigón, aramios, fui modelando, é unha especie de páxaro ou elemento vegetal que brota no espazo. Esa é unha réplica da mesma peza feita en resina de poliéster anos despois. Esa é unha peza de 2,50 metros, está a partir de un negativo, está feito con resina de poliéster e fibra de vidrio e depois pintado. E a mesma peza de lateral, o fondo é do meu taller. O meu taller está na parroquia de Paramos en Tui. Esta é unha peza en bronce do ano 74 e corresponde a unha exposición que fixera na Caixa de Aforros de Vigo, e pedín permiso para colocar unha obra no exterior. Eu penso que a escultura debe ocupar o espacio aberto. O seu cometido é ese. Entón, eu pido un permiso ao Concello para que me deixen instalar esta obra entre a Rúa do Príncipe e a Rúa de Colón. A intención é que alguén se interesara por ela, o Concello, pero ao final a obra voltou unha vez rematado a exposición ao taller. Esta é unha obra de como 2,5 metros de alto, 1,50 metros de ancho. Estas son pezas en ferro laminado, ferro 12, de tamaño medio, que se van para exposición de galerías, obras fácil de transportar. Estas son pequenas pezas en bronce que corresponden a obras que fixen na Galería de Arte, e son do anos 75. Esa sigue da mesma línea, pezas orgánicas de pequenas dimensións, fundidas. Teño que decir que a fundición pagua tamén eu. Non hai talleres que executen a reproducción da obra despois de feita en escayola. Eu fago todo o proceso desde o comezo hasta o final. Esa é a etapa dos aceros inoxidables, que normalmente fago nos talleres de calderería. Me deixa un espacio para traballar, os axudantes curvan certos elementos e depois eu soldo, teño un axudante que fai o proceso tamén de soldado. Son pezas de tamaño medio.
Eso tamén son unha especie, a ferinosidade son a etapa onde as pezas se ensamblan. Eu non concibo unha escultura monolítica, penso que a escultura é como a vida mesma, teñen elementos que se complementan ou que se limitan, e todos necesitamos ese outro que nos pode complementar ou limitar. Este sigue na línea ya anterior, que son pezas, se ensamblan, se desmontan, cada elemento está estudiado individualmente e depois vais ensamblando, vais traballando, e parte de unha pequena maqueta de barro. Estas son pezas dos anos tamén 70 e tantos, que son en madeira. Eu, en este caso, utilizo as ferramentas do taller, que son as serras de cinta de carpinteiro. Corto, ensamblo, tallo con gubias, remato, e despois todo o elemento se ensambla e podese, por suposto, desmontar, nada está fixo. Esa outra peza tamén en aceiro, pero en este caso pintada como un taller de cepistería, e esa está na Fundación Bernardino de Sahagún en León. Esta é unha peza de cemento blanco, parece que el granito, pero é un cemento blanco feito a partir de un negativo. Despois está tallado, o remate final é tallado con diferentes ferramentas de canteiro. Son pezas que miden 1 metro por 50. Esta é unha cerámica feita no Seminario de Estudio de Sargaderos, cando fixen a experiencia do 1976 ou 77. Estas obras expuxéronse na Galería Sargadelos en Madrid. O acordo co seminario é que eu deixaría unha parte da produción e recibín unha bolsa do Seminario de Estudios para desenrolar as cerámicas articuladas. O acordo é que eu deixaría unha cantidad de obras que quedarían no seminario. Esta, ao final, pasou ao Museo Carlos Maside. Para todos ali deben ter, son tres elementos ou tres módulos diferentes que se van multiplicando, a su vez se articulan, se cerra e se abre hasta facer un bloque. Está feito en cerámica con chamota, alta temperatura, e cocida perto dos 1500 grados. Ese corresponde á imaxen da exposición que fixera na Caixa Vigo de Vigo, unha antolóxica. Esta tamén está, corresponde ao ciclo de esculturas feitas no Seminario de Estudios Cerámicos, e estas son tamén barro chamotado, con pimento, lógicamente, engobes, etc. Son pezas todas que se articulan e podese ver unha especie de tuercas e vástagos que corresponde a articulación. Depois imos verla aberta. Aí está o movimento das pezas, o interior é a cor do barro, e o exterior ten un azul cobalto. A mesma peza aberta completamente. Seguimos con a mesma peza. Esta é outra cerámica articulada, dentro interior ten engobe, o exterior ten cobre. Son 4 elementos que se articulan en dous sentidos. Non sei se aquí aparece outro movimento, pero se articula en vertical e en horizontal. Estas son outras cerámicas. Aquí hai un gres interior, e o exterior é un barro chamotado, é un barro de moita resistencia, de unha
así de alcañiz, que ten moito óxido de ferro. Ese é o color que dá o barro despois de cocido. Ese é un gres, e esta foi a primer peza que fixen cando fun á Escola Libre no mes de agosto. A partir desto é cando recibo a bolsa para investigar sobre estas pezas. Esa é unha peza. Esa é unha especie de cabeza tamén que se articula en varias direccións, é como unha especie de homenaxe a Tierno Galván, do que era un gran admirador. Esta é outra peza en barro con chamota, interior, en gobes, etc. Aquí entran pezas en palisandro e bronce. Isto sigue un proceso de talla directa. En ese proceso de talla directa, por veces, as cousas non salen como eu quero. A obra queda un pouco parada durante un tempo hasta que busco unha solución e incorporo outros elementos para ter unha relación do tempo, os novos elementos que incorporo, decido facelos en bronce e digamos que diferencialos ben do que foi o primeiro impulso, que é a talla de madeira. Esta é unha peza de uns 70 centímetros de altura. ¿De qué año? Diré el año. ¿De qué año? ¿Qué? ¿De qué año es? 84. A partir de que xa estamos no ano 84, que son os palisandros. Este é un palisandro, madeira de palisandro, e unha peza articulada que corresponde ao ano 82. É unha peza de 1,50 m de altura, 1,70 m, e que está no Museo de Castrelo de Vigo. Este é outro dos palisandros, tamén de época de París. Eu fun 2 veces a París, unha moi corta no 72 e que deron un ano. A intención era de aprender con algún escultor, é dicir, buscar máis formación, pero en París non foi fácil encontrar un escultor que me dera traballo. Entón, ao cabo dun ano tuve que voltar. Na segunda viaxe a París no 79, xa me podo instalar e quedén hasta o 86. E sentí necesidade de traballar a pedra e tiña 2 opcións: irme ás canteiras de Armandía ou voltar a Galicia. E entón no 86 decido voltar e me instalo nas canteiras de Porriño e traballo durante 5 anos somente o granito, e dai ven a miña sordeira. Hai moito barullo cos radiales, perforadoras, etc. Eso foi minando o oído hasta que ao final decidín que non podía seguir en esa situación, e cando merco un taller donde estou agora, que en Baramostuí. Este é outra madeira da época de París. Este é un ébano, tamén ensamblada, articulada. As pezas se articulan a través dun mecanismo de bronce. É a mesma, diferente movimento da peza. Ese é un bronce que está no Museo de Belas Artes, e tamén da época de París. Ese é tamén unha das pezas articuladas, todo en bronce, que está no Fondo de Arte Contemporáneo de París. Estas son pezas en bronce de tamaño mediano, obras que eu facía para un marchand belga que conocín en canto cheguei a París no 79. El ocupouse de vender toda a miña produción durante 7 anos. Esa peza aberta. Estas son outras das pezas que producía
para o marchán belga que expuña en Bruselas, Ostende, Jabeque e Courtrai. Todo casi que producía en París era para este marchán. Unha peza tamén en bronce, pezas que se abren, non sei se ten unha segunda movimento, son patinadas con ácidos, etc. Este é tamén outro bronce, en moitos casos, como se pode ver aquí, o interior é brillante, o cor do bronce, e o exterior é unha pátina que vai cambiando de verde ao marrón. Ese é un detalle da escultura que vimos agora. Outra peza en bronce, tamén articulada, e entramos en unha etapa máis geométrica, que son a etapa final de París, a converterse en algo geométrico. Despois volverán de novo a algo máis orgánico. Esta non está no orden cronolóxico porque esta corresponde á época de Sargadelos. Concretamente unha cerámica que se rompeu e ao final se reproduciu en bronce. Esta lle pasa o mesmo. Son pezas que foron expostas en galerías e, como a mí me gusta que a xente toque as obras e as manipule, por veces, ao abrirlas, pode ter un golpe fuerte e romper a articulación. A obra se desvirtúe, hai que destruíla e facer un molde sobre a peza e reproducila en bronce. Estas son a parte geométrica final desta estadía en París. Esta igual. Esta articular ahora está no CEGAT de Santiago de Compostela. Estas son pezas en bronce tamén de época de París. Esta tamén unha peza en bronce, se articula ten tres elementos: unha peza interior pulido, brillante, un exterior patinado. Esa é a mesma peza e entra, que é a etapa última de París, que se ve que é máis geométrica. Esta é unha peza en chumbo, é un estudio onde empeza a traballar sobre o chumbo no ano 90. Un detalle da escultura. Esta volvemos aos bronces e son posterior ao de París, a época de París. Se corresponde aos anos 90. Estas siguen nesa línea, pezas en bronce, hasta que despois seguen as obras en granito ou mármore. Aquí entra xa a etapa dos granitos. Aquí son dous granitos, un granito de Campo Lameiro negro e un granito de vermello de Zamora. Son tres elementos que se ensamblan. Unha parte pulida, como se pode ver a parte máis oscura, está pulida hasta o brillo, e o outro corresponde á cor do granito sin pulir. Silverio, si podes referenciar os anos das pezas. Como? Anos 90. Si podes referenciar os anos das pezas. Ben, Os años e el tamaño. Ben, esta ten como 1,30 metro de altura, e esta corresponde á chegada do taller de Paramos, é dicir, que son o ano 92. As anteriores, esta é anterior. As pezas grandes en granito empezan despois de instalado na canteira. Antes facía cousas pequenas tamén en un granito silvestre, pero non están
en imaxes en esta ocasión. Isto corresponde a unha actuación nunha escola pública que entra da política da 1% de dotación artística. En este caso eu decido interrumpir o cerre da escola e construir no sitio un encofrado que despois se vai encher de formigón branco. Isto mide 5 metros de largo, creo que son 3 e pico de altura, e ten un 50 de fondo. Aquí se ven as dunas de Corrubedo a través da escultura e dos barrotes que se ven. O fondo é duna de Corrubedo. Eu quería facer como unha alegoría o que é a mar, porque estas son especie de proa, chamase proa mar. Deso fixeno cando estaba en París, é dicir, desplaceime de novo a Vigo e está en Olveira, cerca de Santa Uxía de Ribeira, e desplaceime durante 6 meses. Estuve traballando isto con a empresa constructora Delegados de Construcións. Esta é unha escultura anterior e posterior a anterior. Esta é unha escultura en carballo francés que está feita no sitio, no pobo onde eu tiña o taller, Bonneuil-sur-Marne. E este é un encargo do Concello. Ao fondo están a piscina municipal. Eu quixo facer un elemento onde os rapaces que van á piscina puderan trepar por ela. O que o pobo Bonneuil-sur-Marne hai unha parte bella e unha parte nova, e nas vilas novas hai moito cemento, demasiado cemento, e a alcaldía entendía que teníamos que meter algo madeira. Eu tamén compartía esa idea, de forma que buscamos carballos bellos de 30 anos secos, os carballos que se emplean para as armaduras da catedral. Se elaborou esta obra directa de elementos ensamblados, e esa ten unha historia bastante con final trágico, porque ao final, cando eu deixei en París, a obra destruíuse. A piscina ampliouse, da solución máis radical foi cortalo con unha radial e tirala. O Concello onde estaba instalada estaba gobernada polo Partido Comunista. En que año? Eso é no 84. Isto corresponde a unha intervención que fago no 87 na Plaza da Quintana, os encontros europeos no Camiño de Santiago. Eu fago 4 portas. A idea é facer 4 portas que estean nas 4 entradas da Quintana, pero ao final a decisión é que hai que ensambladas porque non se podían anclar as portas individuales ao chan. O patrimonio non permitía e tiña un certo risco de que o vandalismo pudera tiralas. Al final xuntáronse no centro da plaza. Pois este o primer proceso, este de ferro 12, entre 12 e cortén, que despois ten unha policromía que vamos a ver na imaxe en segunda. Son 4 portas diferentes que corresponderían o románico, o gótico, despois unha porta inventada que correspondía á época en que se fixo a obra. Esa sería a porta que correspondería ao románico, e ven sendo o proxecto, o concepto da obra son 4 planchas que se pliegan ou se cortan para crear profundidade. A entrada de cada unha das portas se produce polo plegado, o espazo que deixa o plegado das diferentes planchas. Todos obedecen a ese concepto. Os arcos corresponden en términos de profundidade a mesma plancha, que son unha plancha de 6 por 3, todas que se
desarrollan en ese sentido, corte e despiece. Aí está un detalle. Depois ten unha policromía dos cores básicos. Hai o azul, o amarelo e o vermello, que se reproducen en todas as portas. Aquí nada máis que temos a vista de unha. Esta é unha peza de granito que tamén corresponde á política de 1% para unha escola. Isto está en Viceso, nun colexio que se chama Bentín, e é un granito, a primeira grande que fago en Rosa Porriño. Está feita na canteira de Rosa Porriño. En esta época ainda estaba en París. Recibí un encargo para facer esta obra, que está colocado frente á entrada da escola, e decidín facer a experiencia, e cando xa estaba cavilando de empezar a traballar pedra de unha canteira. Isto debe ser no 83, 84. Empecé a descubrir, a traballar a gran escala con esta obra, que debe medir 2 metros e algo por 1,50 m e 1,30 m. Son dous elementos que se ensamblan. Esta é unha peza feita da época da canteira, son 86, 87. Esta estuvo exposto en Corilla nunha exposición hai como 20 anos. Esta é a mesma donde estuvo almacenada algún tempo. Este é outra das pezas que fixen na canteira no ano 188. Ahora está no Parque da Almáciga. Mercou o Concello de Santiago para colocar no Parque da Almáciga. Son 3 elementos que se ensamblan. É un granito de rosa, de vermello de Sallago, unha canteira que eu conocín, que me atrae moito a cor deste granito. Empecé a traballar moitos bloques deste material. Debe medir como 5 metros de frente, 2,50 de altura e un 40 ou un 50 de fondo. Este é a Plaza de América, de a obra que fago no 1992. Se leva traballando na canteira 6 anos. É unha escultura de 14 metros de alto, 7 de lado e 2,20 de fondo, que pesa 450 toneladas a peza en sí. O que ejerce de dintel, por chamarlo así, a parte alta, pesa 120 kilos. A idea é como unha especie de porta navegable. Tiña unha cortina de agua que agora coa remodelación desapareceu, e agora sería, en vez de porta navegable, sería unha porta varada. Os elementos de arriba corresponderían a ese concepto. É un monumento, por decirlo así, os emigrantes de unha maneira, e serían os dous continentes, os dous elementos que van separados corresponderían a América e Europa. Eu pensaba que cando fixeron este encargo, que sempre se fala da migración e se fala hai imágenes de xente que chora sistemáticamente, e penso que xa habíamos chorado dabondo e había que romper con eso, facer, en vez de chorar para marchar fora, máis ben facer unha homenaxe a América que recibiu a tantos emigrantes. Esta é unha obra feita tamén de Rosa Porriño nos anos 90, e que agora está en Valdoviño, na praia de Valdoviño, que ten 2 metros e pico de altura, 3 metros por 2, son 2 elementos que se chama tenda para escoitar o rumor do mar, e colocouse no ano, supoño que foi 2010, quedou na cantera, e ao final
colocouse en Valdoviño. Este, a escultura do entorno da Torre de Hércules, que en principio debía ser un pouco máis alta, pero o orzamento rebaixouse, non sei por que razón, pero houve que facer un axuste. Como se colocaron moitas obras, seguramente que decidiron, tomouse esa decisión, se quedou en 4,50 en vez de 6 metros. Eu, cando fago unha escultura con espacio aberto, entendo que debe partir por menos de 6 metros. A partir pode subir a moitos metros máis. E esta se quedou en 4,50, pero está ben, a intención era colocarla en un camiño e que a xente pasara a través dela. É dicir, que o camiño se fixera a través desta porta, o que se chama a Ara Solis. Está feito en un granito de Vilar do Bolo, blanco de Vilar do Bolo, e son como dentro da línea da Praza de América, un dintel, unhas jambas e dous elementos laterales que se ensamblan todos juntos. Talla directa a partir de unha pequena maqueta. Esta outra escultura tamén feita nas canteiras, bueno, esta mellor dito, eu estaba nas canteiras, pero fíxena en Marín, na zona portuaria. A intención do responsable de isto era Galicia, creo que era Terra Única, se trataba de producir comunidade media esculturas no sitio, ou catedrales no sitio onde van a estar. Entonces, eu debera facer no mesmo espacio do Porto unha escultura para que a xente vea como se fai o proceso de talla dunha escultura. Como temos ao mar o fondo, eu quise facer unha especie de porta de meditación. As esculturas, como dicía, en espacios abertos deben ser habitables. Hai que entrar dentro da obra para percibir o volumen, a forma. E a parte, se supón que a escultura produce unhas vibracións que tuvo o escultor cando está creando, e eso se percibe entrando dentro dela. Digamos, a parte máis interesante da escultura, eu entendo que está no interior. Isto, mires, os 6 metros de que falaba antes están composta de 7 elementos que están ensamblados, pero non hai ningún artificio especial para mantense polo seu propio peso. Non debe haber entrar ningún elemento alleo a pedra. Ese é un detalle da parte interior. Isto fixendo con unha axuda de rapaces que están na escola de Pollo, estudiantes de cantería. Cando fago unha escultura grande, sempre formo un equipo de xente que está aprendendo. Digamos que este tamén sería para eles unha especie de aprendizaje. Acordamos en un contrato de desplázame con 4 ou 5 canteiros que teñen xa unha formación previa, e a partir de aí eles empezan, discutimos como deben ser a obra, como se debe abarcar, e aquí por exemplo se ve en isto o que é a textura da pedra, a talla exterior está sacada do que é a ondulación que ten a mar. Isto ocorre sobre a marcha. En principio na maqueta non aparece así, pero vendo o efecto que fai a mar, decidimos que tuvera algo moi próximo a eso. Expliquenlle os rapaces, os axudantes, eles foron facendo, cada unha ten unha estructura un pouco diferente, porque cada un entende de unha maneira tamén diferente. Hai unha certa unidade, pero hai unha certa diferencia, e iso é unha cousa boa. Este caso está feito con martillos perforadores, con radiales, disco de diamante, o interior é pulido e o exterior é de, en este caso non hai punteiro, senón que hai radial e escafilador. Bueno, este é outro detalle. Estas son esculturas de tamaño medio
en granito de Campo Lameiro, de unha etapa de que eu empezo a utilizar ordenadores para facer a obra. Isto está cortado, aí se nota que hai un corte inclinado que corresponde o que sería a silueta de un corpo, sería como a tumba para alguén, chamase espacio para o apóstolo. Digamos que aí se enterraría o apóstolo, ou me enterraría eu no seu día. Son tres elementos, a parte de arriba para diferenciar o bloque é un solo bloque e os furos dan testimonio de que corresponde a un solo bloque. Despois a parte de arriba está tallada a man e pulida, as inclinacións, todo eso corresponde a un traballo, a un proceso feito a un taller. A obra en sí se fixo nunha industria de elaboración de pedra. Esta é tamén unha escultura de pedra de Campo Lameiro. Corresponde a unha época en que eu estaba investigando sobre o movimento da agua. Cando cheguei ao meu taller deparamos, ao fondo había uns muiños. Ese muiños tiña unha cascada de agua e sobre eso inconscientemente foise grabando na miña mente a imaxe da agua. Si sabe por qué, empeza a facer obras que tenen unha certa connotación con ese movimento da agua. Esta que ven sendo unha especie de pía, que chamo de espello para Narciso, está cheo de agua hasta o límite, e sería o ciclo final desa serie de esculturas influenciadas por movimento da agua. Estas son pezas tamén de granito de Campo Lameiro, pero esta é unha peza pequena. A anterior é unha peza de un 80 por un 30 e por 40 de grosor. Estas son as pezas que reflexan a agua. Aí, ese ondulado corresponde a ese movimento, teóricamente, sobre un movimento da agua. Traballada a partir dun bloque, cortada con fío diamantado, con un proceso previo de disco para ordenador, se vai cortando, despois sepárase o elemento e o elemento superior está pulido a parte no taller. Quero que quede a marca pegada do que foi o perforado das canteiras. Estas son tamén a idea da agua. Aquí se percibe menos, pero teñen unha separación no medio, tamén ondulado. É unha peza que agora está na Fundación Abanca. Esta é unha peza tamén feita na canteira de vermello de Sallago, e sería a cuarta parte de unha esfera. É desenrolo, corta unha esfera en 4 partes e despois divídoa en 2 elementos. A sensación está inspirada no que pasa nos montes, o que é o circuito dos Penedos, que vai desde Monte Faro Budiño hasta Picaraña, en Pontareas. Hai pedras que se desprenden da roca e crean unhas certas figuras, e eu fago moitos paseos para ver eses montes con moita frecuencia. Desplazo dos montes e miro como se comporta a natureza. De final hai unha especie de aproximación ao que é a natureza, como se porta, ou se acaso sería un diálogo con esa natureza. Aparecen estas obras. Eso tamén está en unha peza de tamaño inferior de granito vermello. Aquí estou perdendo as datas, pero anterior, é do ano 95-98,
e a próxima tamén desa época. En este caso entran 3 bloques que se ensamblan, 3 pequenos bloques. Estos son dos bloques que se ensamblan, una pieza pequeña que es una especie de ordenador persoal, que digamos así porque me parece que se pode levar na man para a oficina. É un travertino de Moeche, un mármol de Ferrol. Son pezas pequenas que eu collín dunha recuperación dun edificio. Son un montón de pezas de pequeno tamaño que traballei a partir de elementos que servían como moldura para un escaparate. Esas pezas as fago no ano 1996. Este é un mármol de Carrara e corresponde a un corte tamén de fío de diamante, e se pode ver que se damos a volta encaixaría unha peza en outra. É unha peza de un 60 centímetros por 70, unha peza pequena que está no cegá. Esa é a escultura que se fixo para conmemorar a Santiago como capital europea. Se fixo no 2010, escultura do novo dolmen do novo milenio. Eu fago unha especie, e cando empezan a idea dos dolmen, tres elementos que teñen dúas pezas encima, algo o que sería entender un dolmen en términos actuales, o que faríamos primitivos se tuveran o fío de diamante. Eu procuro imaginar eso. Isto mide 6 metros de altura e en este caso está feito en unha canteira en Madrid, Cadalso de los Vidrios, granito blanco cristal. En este collín tamén un equipo de rapaces da escola de canteiros, es no sitio, na mesma canteira de Marcelino Martínez, elaboramos esta obra durante 6 meses. E despois colocouse no Parque da Música de Santiago de Compostela frente ao auditorio. Año 2000. 2010. No, 2000 2000 era, sí. Era 2000, que claro, é o novo milenio. Ese é un detalle da escultura. A fenda que se ve aquí abaixo corresponde a esta fenda de que eu falaba que atopo nos montes de Faro Bodiño ou da Picaraña, ou que tamén estaría nos dolmens. Ese é un monumento aos represaliados de Tui. Está feito en granito vermello de Sayago. En este caso quer conmemorar o que foi os fusilados, os exiliados, os perseguidos. O elemento que está á dereita se correspondería a ese fusilado ou ese exiliado. O elemento encaixaría dentro do bloque. O bloque simboliza o muro donde eran fusilados. A súa vez, eu fago unha talla con radial escafilador donde, dunha teoría que eu elaboro, o día que chove daqui irían caíndo, e de feito van caíndo como vaguas de recordo a época tan trágica da Guerra Civil. Este monumento non é un cargo dun concello. Unha comisión pola verdade do 36 recauda fondos con axuda de artistas, se fai unha subasta para conseguir fondos, mercar a pedra.
do meu traballo. Unha vez a peza rematada, sin saber onde iría colocada, se pide permiso ao Concello de Tui para colocarla. E ao final o Concello de Tui acepta, faixe donación a cidadanía de Tui deste monumento, e o Concello de Tui colabora na cimentación e na instalación. Se fixo no 2000 menos 1999 está na Alameda de Tui. O fondo é Portugal, o monumento de do outro lado. Este é un anfiteatro. A escultura non está colocada como en principio se quería ao lado da iglesia de Santo Domingos, porque a mí me parecía que era irrespetuoso como monumento histórico, e por outra parte prefería un espacio máis aberto, que se vira el sentido de libertad de ver outro país onde podes exiliarte, en este caso Portugal. Estas son pezas de pequeña formato, en donde empeza a entrar a policromía. Esta é unha peza de buxo, madeira de buxo, e o interior é unha madeira diferente de castiñeiro policromada. Está feito no 2000. Estas son pezas donde entra a policromía, e é unha madeira que se chama samba. Dentro ten unha especie de elementos pequenos de palillos cortados que simbolizan como se fora a erva que crece no meu eido. Chámase sementar erva na leira. Está na Fundación A Banca. En todos lados ten eses pequeniños paus que se poden ampliar, é dicir, que se reduce o tamaño hacia dentro ou hacia fora, como se fora a primavera, cando a erva medra e cando se corta. Ten como 2 metros e algo de altura, 80 centímetros de ancho. Entra tamén nas pezas de policromía e piñeiro de cerne, e ten un 40 por 1 metro, 1,30 metro e de fondo 40 centímetros. Se chama a guía dos cabaleiros. As esculturas deben ter algunha fenda onde non se fraccione o espacio. O elemento de abrir unha pedra ou unha madeira é para articular mellor o espacio, ver a través de ela. É máis interesante que un elemento monolítico que queda e que impide ver, que fragmenta, por dicir así, o espazo. Esta é unha peza en eucalipto con chumbo. Recorda un pouco cousas que eu vexo que me van quedando gravadas un órgano dunha catedral. Estas outras pedras de pino cerne policromada. Esta mide 2,80 de altura, 1,40 metro e 1,30 metro. Está feito no ano 2000. Esta sigue la línea das portas, ten unha madeira de xatoba, perdón. Sigue un pouco a línea inda que é posterior a línea das portas en granito. Esta é unha madeira de pinotea con policromía, son pezas medianas de un solo bloque. Aquí ten un azul ultramar para contrastar coa veta que ten o pino tea. Esta sigue na línea das esferas, é como unha esfera quebrada. Esta é unha peza en bronce,
do ano 2010, 3 elementos, parte interior, parte que queremos patinada e outra parte patinada, unha polida e outra patinada. Esta é a maqueta para a peza que fixera en granito. Antes de atacar el granito fixera unha especie de maqueta e esta fondina en bronce. Esta corresponde á estrutura de unha escultura que me encargaron para o campus de Vigo, que ven sendo Horizonte para o Sol. Aquí está en un taller de caldería e en esa estrutura despois ímolo ver si estará recuberta de acero inoxidable. Aquí estamos metendo ya encima de esa estrutura o acero inoxidable que se irá soldando por gajos todos eles. Este fai un taller de caldería con axuda de operarios expertos en soldadura, que son o que está arriba axudando ao operario que solda. Estes son os dous elementos que componen a peza unha vez rematada. A inclinación da base, imos ver, a inclinación corresponde ao que sería o perfil do campus antes de facer, está colocado nunha rotonda. Ese sería o perfil do campus. Eu fago unha fenda na esfera, que é casi unha especie de esfera, e na que non é esfera porque ten un diámetro de 3.000 na parte alta e de 6.000 na parte baixa. É dicir, que matemáticamente non se pode construir, pero manualmente sí se pode chegar a ese fin. Aquí está, aquí se ve a rotonda, a inclinación que eu decido que teña a peza, porque o elemento da esquerda é como unha amenaza sobre a outra parte. Ela sola, pola inclinación que ten o basamento, se mantén. E depois esta fenda que lle fago é para ver a lagoa que está na parte de aquí do campus, que se meteu en valor, o arquitecto Millares meteu en valor. Eu quería que se vira esa lagoa ao fondo. A partir de aquí se ve a agua. Entón, en acero inoxidable satinado, se fixo no 2010 e son un diámetro de 6 metros. Esta é unha escultura que está no Museo de Belas Artes, que é resina de poliéster e é do ano 92. Esta é unha escultura que se fixen para o ano da convivencia do Parlamento de Galicia. En bronce, 3 elementos. Eu entendo a convivencia desta maneira. O elemento da esquerda é uns personaxes que dialogan, dous personaxes, como é moi unha constante na miña obra, dous personaxes que dialogan, e depois eses elementos se funden en bronce. O da dereita son o negativo de fundir eses dous elementos. Entendín a convivencia en este sentido, co mesmo elemento que sirve como molde para facer a escultura da dereita. Os dous elementos pode servir para integrar un mural. Entón, isto matemáticamente corresponde ao negativo do que son as dúas pezas da esquerda. Como fondo é cosa moi orgánica de pedra, decide darlle unha pátina verde para contrastar con ese fondo. Aquí está un dos elementos e se pode ver que a peza encaixaría a mitad, lógicamente a mitad da peza encaixaría en esa cavidade. Ese é o outro elemento. Esos dos elementos, lógicamente, se o pesáramos, daría un bloque. E este o diálogo entre eu penso que eso, aquí hai un diálogo que é consustancial coa actividade parlamentar, é o diálogo e a su vez é a convivencia.
Esta é a escultura que conmemora o bicentenario de Vigo. Está feita en aceiro inoxidable e a simboloxía recolle o que é a heráldica de Vigo, a torre e oliveira. A parte de abaixo simboliza a torre, o fondo é marino, ten agua, e a parte de arriba sería os ramallos de oliveira. Cada lámina, o ramallo, ten o nombre dunha parroquia, 23 parroquias que ten Vigo. Está con láser un texto das parroquias, Cíes, Castredo, Cíes incluída, Castredo, Matamá, etcétera, etcétera. Ten uns 7 metros 50 de altura, 2 e pico de ancho. Está colocada na rúa Marqueta de Cedo, frente ao Concello de Vigo. O que se ve arbolado é o Monte do Castro. Aquí aparecen, aí podese ver as letras dos nomes das parroquias. Ese é o día de inauguración. E esta é a última, bueno, última non, nunha derradeira, é a escultura que fixe nun taller de pedra e foi inaugurada con motivo de cumplir 70 anos. Tocounos a época de crisis, que era o 1900 o 2008, e as fábricas estaban paradas, non se facía nada. E entón eu falei co dono desta empresa e propúselle que podía facer unha escultura ali e montala no sitio e despois inaugurala. Entón, esa escultura elaboreina coa axuda dos técnicos de corte de fío de diamante e montena no taller, e ao final non era para nadie, e rematou nun depósito, porque o taller, a pesar de que eu quisen facer obras e tamén outros artistas para que fixeran obras e a empresa non pesara, ao final tuvo que pesar, non puedo seguir adelante. O sea que o meu esforzo non serviu para nada. A escultura agora está almacenada, que son 12 elementos que se ensamblan, e tamén recolle a idea do dolmen, portas ou un memorial. Está feito en granito rosa porreño, debe pesar como 70.000 kilos. Teño esperanzas de que algún día se coloque en algún sitio. Esta é unha madeira de acacia de Australia. Estaba catalogada como un árbore de 100 anos e amenazaba caer, e houve que cortala. E os arrilleiros, cando cortan un árbore, chaman a mis para ver se eu podo facer algo dela. Pesaba demasiado a árbore en si inteira, porque os dous elementos corresponden ao solo fusten, e eu tuve que cortarla porque pesaba 5.500 kilos. Era suxerente a madeira en sí, e cando empecé a traballar con argubias, empecé a descubrir fendas, cousas orgánicas que eran como se foran familiares, como se perteneceran, e o que fixen é seguir o que había no tronco, o que tiña dentro. Empezaron a sacarlle, por decir así, o que sobraba, que é a cáscara, e empezaron a aparecer formas orgánicas que me parecía moi interesante, e ao final airlen os dous elementos xa non foron montados en un solo, e no segundo elemento, o que está á esquerda, metelle unha especie de ramas que serían como insertos, simbolizando como que o árbol volvera a brotar. Agora teño protegido no meu taller porque a madeira en Galicia exposta a xuvia non dura moito. Entón fixen, tatei cubrín con
con cristalera o taller donde traballaba a pedra para que esta madeira se conserve eternamente, por decirlo así, y algún día quizá a lo mejor podemos voltar ao campus donde había crecido. Esto corresponde ao interior do meu taller. Emparamos diferentes pezas. Se ve a dereita dura atrás de esculturas que están en espacios abertos. Estas son esculturas que fixera para levar a Normandía cando fun a segunda vez a París no 79. É unha peza articulada que estuvo aberta. Estas son pezas que se corresponde, aquí aparece, e poñemos por cor, aparece aquí porque é do ano 76. Son pezas, unha especie de arroaz ou dous arroaz que están xogando entre eles. Foi feita en ferro laminado, ferro 12, e despois seguiu un proceso de unha carrocería de coches pintado nun taller de chapista. Co tempo foise oxidando e eu tuve que modificar a peza e fixe unha intervención nos últimos anos, no 2018 fixe unha nova intervención, modifiquei algunhas cousas. Teño tendencia a modificar as pezas 30 anos despois, é unha manía que me deberan prohibir. Este é un espacio onde traballo a madeira, porque traballo diferentes materiales. En cada taller traballo un material, e un traballo bronce, en outro traballo madeira, outra pedra, en outra resina. Teño varios espacios dentro do conxunto do taller de Paramos. Esta é a parte do taller. Ao fondo hai un freixo que estaba aí. Cando eu cheguei había un freixo de unha certa envergadura xa, e cando cerrei eu comprei unhas ruínas. Cando cerrei para construir o taller, decidí respetar este freixo que estaba antes de que eu chegara. Fixen un buraco no tellado. Xavier Xoane, o poeta, fala un pouco dese buraco que lle fixen ao tellado para que o árbol medrara, e cada 3 ou 4 anos teño que ampliar o diámetro do tellado e tamén o diámetro no chan, porque as raíces van ampliándose. Aquí onde está a peza, a protección ou a acacia de Australia. E aquí se ven os bloques a dereita, os bloques de pedra onde eu traballaba, e agora xa é difícil traballar a pedra porque non se debe mezclar a pedra coa madeira. Isto corresponde e remata xa a exposición que fixen na Casa das Artes de Vigo, unha antolóxica, a que está no primer término. É unha peza de 5 metros de largo que de resina de poliéster. A do fondo é a última que fixen especialmente para esta exposición en madeira da Llous, que é unha madeira moi liseira, e a da dereita é un mármol de Macael, tamén feita para esta exposición, que se fixo cando foi a pandemia, 19, non foi? Bueno, aquí fixen 4 pezas especiales para a Casa das Artes. Esta a peza en granito, que tuvo moitas dificultades de meter dentro porque teñen un peso de 2.700 kilos cada peza. Había medo de que non resistira forzado, pero ao final a Casa das Artes pode soportar hasta 6.000 kilos por metro cuadrado. Esta madeira a Llous, hubo que facer, fixe unha peza de elementos ensamblados porque a entrada a Casa das Artes é moi estreita e non cabe unha peza grande. Entón, esta é unha peza que ten 5,50 metros por 2,70 e por 1,80, e decidí facer elementos ensamblados, e é un pouco como volver aos meus orígenes de ebanistería. Eu, como se explico un pouco, surso do Bato,
eu empecé sendo ebanista e traballei no taller familiar. A súa vez facía esculturas de madeira. Eu sempre había un espacio para que eu pudera elaborar as esculturas desde que empecé na Escola de Artes aos 14 anos. Do final, agora, cando vise estantolóxica, decidí volver aos orígenes e traballar a madeira como se traballaba cando facía os mobles no taller de meu pai. A madeira é natural como está, non ten ningún... simplemente madeira, nin cera ni nada. Bueno, aí outra vista da exposición. Son 15 planchas que se ensamblan, 15 planchas de 70 milímetros de espesor e unha media de un 50, un 70 por 1,20 m cada plancha. Esta é outra vista da sala e corresponde ás obras do ano 76. As tres son dúas en resina de poliéster e outra é a que dicen a que fixen de ferro 12 pintada. Al final, inda que tiñan cores vermellos pero diferentes, para esta exposición pinto as todas da mesma cor. Outra vez da exposición. Aquí entran unhas pezas en bronce orgánicas e as pezas que antes mostrei que corresponden ao ciclo de pezas inspiradas pola agua ou o espacio para o apóstolo. Aquí xa dúas mesas onde se recollen pezas de pequeño formato de diferentes materiales, bronce, madeira e cerámicas. As cerámicas de Sarganelos, algunhas. Esta é, despois de 30 anos vivindo no campo, eu son unha especie de monxe aislado. Acabei como diluíndome no espacio, na natureza, e agora solamente estou collendo ramallos das podas que fago dos meus árbores e outros que podan outra xente, e traballar con eso, facer composicións a partir como instalacións a partir do que a natureza me ofrece. Cada ramallo de saco, si ten 6 partes, 6 brotes ou 12 brotes, deixolle hasta 3 somente e busco que sea unha certa armonía entre eles, e entre elas tamén se entrelazan e entremezclan, entón, hai ese espírito de diluirse na natureza, que ao final o que debe pretender o escultor é eso, diluirse na natureza. Se non hai máis, a historia acabou aí. Escoitar a Silverio das súas propias verbas como foi a súa evolución de traballo. Bueno, queda aberto o turno de palabras, de preguntas, alguén quere intervir, reflexionar, como non. Hola, buenas tardes. A ver. Bueno, para mí a obra, sobre todo as que son como un puzzle, producen un efecto electrizante, ou as amas e as abrazas ou as rechazas. Pero eu estaba pensando que fai máis de 30 anos me regalaron unha peza pequena en bronce que non coñecía o autor, e resulta que por todo o que he visto solo pudo ser creado por usted. Entón despois quería enseñarse a figura, un croquis, para ver se é verdade. Pero só teño dúas preguntas. Se as pezas que fai en pedra procura que sean de unha peza ou son pezas aisladas, cortadas
e pegadas. E depois a outra é unhas figuras de ferro que hai aquí en Coruña, cerca do Parque de San Diego, unha figura humana, máis ou menos de unha altura humana, máis ou menos na calle, si son súas. Bueno, a pregunta ven sendo como se fan, como o concepto de cada unha delas. Como construís? Vamos a ver, construye. Creo que son megalíticas, si son grandes, si as procuro facer dunha peza, ou son pezas pequenas xuntas. Cando eu fixen as cerámicas articuladas, Isa Díaz Pardo levou moita xente por ali para ver o que estaba facendo. E ao parecer eu dixe en algún momento que eu máis que collo un fío, un aramio, movo en helicoidal e o que sale dese movimento é a escultura. Entonces Isa Díaz Pardo dice no texto dos cuadernos que fai para a exposición de que eu máis que fixen tirar polo aramio. E de feito é un pouco así. Eu que fago é dirixir o aramio. Claro, olvidem decir, cando a xente viña a visitar no Seminario de Estudios Cerámicos, que despois lle pago unha articulación para que esa peza se abra e se cerra. Sería un pouco o que decía o poeta Gamoneda, Antonio Gamoneda, que viase o interior da escultura. Nas primeiras esculturas que eran ensambladas non tiña continuidade a imaxen, nin había un interior, porque desmontada se perde a imaxen. Eu dicido que eso non pode ser así, que debe ter continuidade a imaxen, estar cerrada, aberta e que volva ao origen, sobre todo cando collo un tronco de madeira. Cando eu empecé a traballar os palisandros, que son madeiras preciosas, non soportaba a idea de tallar e sacarlle a mitad. Miguel Ángel non soportaría esa idea miña, porque o del era sacarlle ao bloque o que lle sobra, pero a min no palisando non me sobraba nada. E dice, bueno, pues hai que buscar unha solución, e cando decido cortarla, articulala, e que o tronco volva a ser despois, o tronco se forma a partir do movimento e volve ao seu origen o que era. É como se tuvera unha mala conciencia de haber tallado sobre a madeira. Cando traballa a pedra, se traballamos a gran escala, como por exemplo a Praza de América, lógicamente todo o conxunto non sale do bloque, pero a primeira idea sí que saliu dun bloque cortar un pequeno bloque a unha escala determinada, separar, retirar unha parte que é o interior e deixar o demais. Aí estou actuando como Miguel Ángel quería, sacarlle o que lle sobra. Se as pedras son pequenas, eu empezo a traballar unha pedra e a veces non teño ninguna idea do que estou facendo. Debo confesar que cando remato tampouco teño idea do que fixe, pero no proceso me leva a abrir a pedra en separar en varios elementos, e iso é para poder estudiar o volumen aislado cada un, porque as pezas sempre se pode ver que se conforman varios corpos, varios elementos, e para que eso funcione ben, lógicamente hai que traballarlos separados e despois ensamblar, e cada un ten unha dependencia do outro. É dicir, eu teño que estudiar primeiro e sacarlle un para que articule ben co outro, para que sea armónico. A cousa debe ser como algo musical. Pero entón, inda que sea pequeno, eu traballo cada vez, e depois vou a xuntalo. Por exemplo, o Parque da Almáciga de Santiago, se corresponde a eso. Eu fago 3 elementos que depois ensamble. Os elementos foron traballadas por todas partes e dándolle voltas cunha pala. Vou dun lado da escultura e veo que sean armónicos os volúmenes, e a su vez que se correspondan
entre eles. Volvo o que decía antes, que nada é autosuficiente, todo necesita algo que o complementan. A escultura tamén. Cando son os bronces, sigo un pouco a dinámica das cerámicas articuladas. Al final é algo moi parecido, non? Solamente que nos bronces eu corto un polistireno, unha resistencia, vou cortando o polistireno e despois vou modelando volumen. Eu parto de un cubo, por dicir así, e despois empezo a modelar eso que ocurriu, volvo a cerrar todo, empezo a estudiar e a continuación utilizo escayola para modificar volumes que non están ben resoltos, e saco dun lado e poño en outro. En ese estudio eu busco como unha tensión, ten que haber tensión entre eles e armonía entre eles, como se estuviera escoitando unha partitura de música. Todo debe funcionar desa maneira. Ese é un proceso de estudio. Unha vez que a peza está estudiada en polistireno ou en barro, vai un proceso mecánico que é a fundición. Como eu sou un maniático da perfección, teño que facer eu mesmo, porque a fundición ten unha contracción e produce unhas certas deformacións, e eu teño que rematar eso para que volva a encaixar matemáticamente en ese proceso, que é un proceso lento e mecánico, é unha cuestión, un componente, por chamarlo así, artesanal. E penso que para min a escultura debe ter un componente artesanal. Ten que mirar a pegada ou a enerxía que se desplega no proceso creativo, e a escultura debe estar impregnada desa enerxía, e nomais pode ter esa enerxía se o fai o propio escultor, sin necesidade de ningún outro, ni un taller de fundición. Bueno, esa, a obra miña tira sempre en esa dirección. Queda... Noutras, unhas figuras aquí no Parque de Santiago, en Coruña, si eran súas. No parque, tal? E yo te... Okay. Esculturas no Parque de Santiago. O Parque de San Diego, na Coruña, non son de... Hai unhas esculturas. Sí, de... No, é o que preguntan, se son túas. No, ti farás unhas que están no Beixante, unha especie en ferro. Sí, sí. En ferro cortén. Sí. Ese de Soledad Penalta, que están á esquerda da escultura miña. Avanzamos a porta o que... Non no Parque da Torre de Hércules. Ah, no? No, é un parque... Non debe ser dele. No las conoce. Non son deles, é obvio. No, eu teño unha escultura. Sí, no, pero non son deles. No, eu teño unha escultura no Concello da Coruña do ano 73, cando se fixo Arte Joven de Galicia, que organizara Díaz Pardo e Seoane. Aí quedou unha escultura que debe seguir no Concello, e despois teño a escultura do Parque Escultórico da Torre de Hércules. E aquí no museo. E no museo, as pezas do museo, xa non son pezas que mercou o museo, que estaban feitas desde fai moito tempo. E hai dúas pezas, non? Unha en resina de poliéster, que está na parte baixa, e unha en bronce, que está na parte alta. E fora, tamén. No, fora hai unha escultura de granito que é de Valverde, Jesús Valverde. O marido de Elena Colmeiro. O marido de Elena Colmeiro. Esa fixoa na canteira de Porreño, e tamén Rosa Porreño, pero ese é de Valverde. Eu teño solamente aí dúas. Mira, a peza esa magnífica, inmensa, que fixeches na época da crisis, e que ahora está almacenada, pregunto, non sei, se me ocurre, non habría posibilidad de levala ao parque escultórico que están facendo na Cidade da Cultura? Bueno, a Cidade da Cultura, sabes que están facendo ali un parque escultórico? Sí, bueno, hai que teño que decir que teño a sensación que eu non son moi amigo
dos que gobernan na Xunta de Galicia, e entón eso pode generar un conflito. Tampouco sei por que razón eu non son amigo, porque eu quero ser amigo de todo o mundo, pero non sei, me parece que a mí non me miran con moi bons ollos. Parece un tipo un pouco extraño, con amistades peligrosas, e cando tes amistades que xente entende que son peligrosas, a cousa moi complicada. Eu penso que debe por aí, pero sí que podía ir na cidade da cultura, e en da que eu penso que eu fun un pouco en contra deste proxecto, porque penso, non porque me vede que está ben, o proxecto está ben, penso que se arruinou toda a asociación, todos os colectivos culturales deixaron de recibir dineiro, porque todos, eso traga todo. A Cidade da Cultura se leva todo o dineiro, e noto como hai un deterioro da cultura nos povos, nas pequenas comunidades non reciben nada. E sin, desgraciadamente, para todo fai falta dineiro, e se non se recibe nada, non se desenrola a cultura nos povos, e a cultura debe estar en todas partes, non debe estar solamente na Cidade da Cultura, crear un elemento enorme, unha escala extraordinaria que non se corresponde ao país. Penso que é excesivo, e así me parece que está ben resolto o proxecto que fixo o arquitecto, me parece que está ben resolto, pero o que non estean obras minas, eso hai que preguntar, hai que ir aos dosieres e a ver cal é o motivo, pero podía ir moi ben aí a esa escultura. Pero podes propoñerlo, e que No. che digan que non. Se te propós algo, xa estás en malas condicións. Se te encargan algo, podes facer unha obra. O encargo vai nunha dirección, queremos unha obra de, máis ou menos, dunha envergadura, características, pedra, etc. Pero se eu ofrezco algo, ocorre sempre, é como se fora algo rebaixado, que se supón que se ofreceu a outros antes. No, cando se encarga unha obra, debe ser unha obra inédita, feita por o espacio, ese é o que entenden os poderes públicos, de forma que eu, de nunha maneira, podo ofrecer unha escultura. O que si pode ser é que nunha visita que fai alguén fale desa obra e outro, non eu mesmo, o propoña. Aí podía ser, me gustaría, lógicamente, encantado de que fora un espacio público, porque a escultura, a función dela é esa, ocupar o espacio aberto, pero ofrecela, non te aconsello, se eres escultor, non ofrezcas nada porque estará mal visto.